porque, como está a ocorrer con casi todos os eventos que temos que transformalos, tamén toca no eido da igualdade, e vamos facer este ano 2 mesas redondas, pero online, para cumprir estrictamente as restriccións sanitarias. Estas 2 mesas redondas van a ser o 10 e 11 de febreiro, ás 8 da tarde, contarán con recoñecidas doutoras universitarias, mestras e investigadoras e, añado, alumnas dun bacharelato de excelencia en Ciencias e Tecnoloxía, STEMBAC, creo que o estou a pronunciar correctamente, despois se non me corrixe Begoña. Estas 2 mesas redondas, pois, como decíamos antes, o formato cambia, ten que ser online, pero como non podería ser de outra maneira, a pandemia, a COVID, conforma de alguna maneira pois o tema central destas mesas redondas. Eu non querería estenderme moito, quero pasar a Begoña Márquez, que vai a ser a moderadora, que non teño que presentarvos, que vai a ser a moderadora das 2 mesas redondas. Si querería, e despois as miñas compañeiras do CIN, tanto a Rosa como a Merche, si querería destacar que a brecha de xénero nos sectores da ciencia, tecnoloxía e matemáticas sigue existindo e que pese á existencia de restricciones sanitarias, pese á existencia da pandemia, dende o Servicio de Igualdade temos que seguir loitando polos dereitos, pola igualdade das mulleres e por, de alguna maneira, rematar con esta brecha de xénero que tamén existe nos estudios na ciencia, non? Así que, como dicía antes, Begoña vai a ser a encargada de moderar estas 2 mesas redondas. Eu querería darlle paso a ela para que explique un pouco cales van a ser os participantes, as participantes nestas mesas redondas. Despois, para unha pregunta que vexades oportuna, tamén para o servicio de CIN, que pode, de alguna maneira, desenrolar un pouco máis o que decíamos da brecha de xénero, non? Pola miña parte, nada máis. Begoña. Hola a todas e a todos, encantada de saludarvos, aínda que sexa de xeito virtual. Como ocorre no último ano en todos os eidos, a pandemia tamén vai a estar presente este ano na celebración do Día Internacional da Muller e a Nena na Ciencia. Vai a estar presente de 2 xeitos. Por unha banda, polo formato. Temos que deixar de lado todo o que son as reunións presenciais e temos que adaptarnos ás restriccións da COVID, co cual os debates van a ser online. Serán 2 mesas redondas que se transmitirán en directo a través das canles de GECiencia e do Concello de Pontevedra. Tamén vai estar presente no fondo destes debates, pois a pandemia, como digo, ten afectado a todos os aspectos da nosa vida. A primeira das mesas redondas leva por título Investigar en pandemia. En ela se van a participar 4 destacadas científicas e investigadoras que van a debater sobre o impacto que tivo o confinamento e a pandemia no desenrolo da súa actividade investigadora e científica. Foi igual o impacto para os investigadores homes que para as investigadoras mulleres. Foi a fenda de coidados un lastre engadido, un atranco máis no traballo que fan estas mulleres. O traballo en remoto, un lastre a maiores, un prexuízo para as mulleres. Estas son cuestións que estarán en riba da mesa e que elas nos falarán pola súa propia experiencia. Podemos ter unha idea de como vai esta situación se lemos un informe de investigación feito pola Universidade de Vigo que leva por título Xénero e Investigación Científica na Universidade de Vigo en tempos da COVID, que xa nos pode sinalar un pouco o camiño. Neste informe, por exemplo, tomarei un dato que pode reflectir o que ten sucedido. Se temos en conta, por exemplo, a revisión e a produción de artigos científicos durante o confinamento, este estudo revela que, no caso dos investigadores varones, se mantivo o volumen de produción nun 75%, mentras que no caso das mulleres este volumen de produción caiu ao 58,6%. Que quere dicir? Pois que esta fenda de coidados igual sí ten moito que ver no que ten ocurrido neste ano. Para falar destes temas estará a directora da Unidade de Igualdade da Universidade de Vigo, que é autora deste informe, que se chama a socióloga Águeda Gómez Suárez,
e que é unha experta en temas de xénero, etnicidade, en acción colectiva en América Latina, prostitución e os distintos tipos de masculinidade. Este traballo científico, aínda que está moi limitado no espazo, porque estamos falando da Universidade de Vigo, pode ser paradigmático do que tivo ocurrido en nos outros eidos. E estas científicas que participarán falaránnos deste tema. Xunto a Águeda van a estar Elena Cartea González, que é doutora en Bioloxía pola Universidade de Santiago, dende xuño do 2015 é a directora da Misión Biolóxica de Galicia. Ela foi a creadora do Grupo de Xenética, Mellora e Bioquímica de Brásicas, que, bueno, para aclararlo, as brásicas son o brócoli, a berza, o navicol e demais, e botou a andar dúas liñas de investigación pioneiras, unha relacionada coa resistencia a estreses bióticas e outra dirixida a identificar compostos bioactivos relevantes polas súas propiedades beneficiosas para a saúde, mesmo para enfrontar diferentes tipos de cancro. É autora tamén de numerosos artigos e colaboracións científicas e titora de varias tesis doutorales. Con ela estará tamén Inés Viana González, que é doutora en Bioloxía Mariña e na actualidade é investigadora no Centro Oceanográfico da Coruña no marco dunha axuda a Juan de la Cierva Incorporación. Ela centra o seu traballo en estudos de ecoloxía mariña e, en concreto, en efecto do incremento de nutrientes e cambio global sobre os organismos mariños. Con anterioridade estuvo traballando nas universidades de Santiago e Vigo e tamén tivo estadías internacionales en Alemania, Estados Unidos e Portugal. Despois con ela tamén estará Susana Cid Fernández, que é doutora de Neurociencia e Psicoloxía Clínica tamén pola Universidade de Santiago de Compostela. Esta muller é unha especialista en estudios dos cambios cognitivos conductuais relacionados cos procesos de envellecemento e no campo da neurorehabilitación. Pois ben, dende as súas experiencias, desde as súas propias experiencias, elas falarán como viviron este tema de investigar na pandemia. A segunda mesa redonda, vai a estar centrada no STEM-BACH, que é o Bacharelato de Excelencia de Ciencia e Tecnología, que ten como obxectivo promover as vocacións científicas entre as nenas, xa que en moitas carreras de ciencias e tecnoloxía as alumnas están infrarrepresentadas e non poden quedar de lado do que vai a ser o progreso do mundo e a actividade dos vindeiros anos. Entón, en Galiza hai 38 centros de ensino que imparten este bacharelato. Un deles está aquí en Pontevedra, que hoxe é a Xunqueira 2. Precisamente nesta mesa redonda vai a estar a coordinadora deste STEM-BAC na Xunqueira 2, que é a profesora de matemáticas Esther Padín Vidal, que, ademais de coordinar o STEM, é a titora de distintos proxectos de investigación que se fan ao amparo deste bacharelato. Ela, ademais, colabora en diferentes iniciativas de innovación relacionadas co ámbito STEM, que, aclaro que o ámbito STEM é o das ciencias, a tecnoloxía, a enxeñería e as matemáticas. Ten participado en un club de ciencia, en Espazos Maker, en no proxecto Erasmus Plus STEM, etc. Con ela vai a estar unha das súas alumnas, que está en primeiro de bacharelato, deste bacharelato STEM, no mesmo centro, claro, no é esa Xunqueira 2, e que está investigando, xunto coa Facultade de Historia, un proxecto que se chama Análisis bioinformático dun xenoma bacteriano. Con elas as dúas tamén vai a estar Natalia Caparrini, que é a vicerreitora de captación do alumnado da Universidade de Vigo. Temos unha cuarta representante por confirmar o nome, que será unha portavoz do CIN de Pontevedra, que nos falará dos roles de xénero dos rapaces, como desto poden estar influindo na elección de determinadas carreiras. Como teño dito, a primeira destas mesas redondas vai a ser, o día 10 de febreiro ás 8 da tarde, e a segunda vai a ser o día 11, tamén a mesma hora, ás 8 da tarde. Grazas. Bueno, a ver, se me olvidaba unha cousa que estou vendo a Pablo aí diante. A Consellería de Igualdade colabora co portal de divulgación científica GeCiencia.
como todos os anos, non? O ano pasado coa Concellería de Cultura, este ano recupérase da Concellería de Igualdade. Teño que destacar a colaboración, como en todos os temas de igualdade, coa miña compañeira de goberno, Carmen Fouces. Bueno, como dicía, adiantaba xa Begoña, pois o Rosa ou Merchi estará nunha mesa redonda. Eu querería darlles paso agora para que fagan, se queren, algún tipo de valoración na perspectiva de xénero, sobre todo porque o CIN traballa asiduamente tamén con centros, é moi importante, sempre me parece moi importante que o CIN este en todos os temas de igualdade, en todas as rodas de prensa, e que dé a súa valoración, porque son as técnicas, son as que traballan día a día. Tú mismo, Rosa. Hola. Bos días a todos e a todas. Bueno, simplemente unhas palabras que a mí o que me gustaría salientar neste ámbito é non só que haxa un menor número de mulleres na ciencia, non? Que a súa elección sexa científica, o sea, do ámbito científico, sino que ademais as que realmente toman esa opción son totalmente invisibilizadas, non? E contamos con moitísimas mulleres que ao longo dos anos han estado facendo traballos super interesantes ou máis que interesantes ao mesmo nivel ou maior que as dos seus compañeiros de carreira e que, sen embargo, non coñecemos, non? Eu penso que tamén é importante empezar a visibilizar a esas mulleres, non? Eu teño unha filla que está no ámbito científico, ela sempre me decía, que a mí tamén me pasou cando estudaba na carreira, non? Que, claro, como só se pon apelidos nos traballos científicos, non? Te falan de autores e esos autores, xa digo autores, porque son apelidos, inmediatamente a túa cabeza vai a que é un home, non? O que está facendo ese traballo, o que fixo ese traballo. E realmente, porque o sistema de nomenclatura nas propias universidades e tal, pide que sexa así, non? Eu penso que é algo que habería que empezar a cambiar, porque a mitade dos traballos de referencia que temos son feitos por mulleres que con un apelido ninguén coñece, nin recoñece como mulleres. Entón, bueno, pois é unha petición que creo que hai que empezar a reivindicar, que se cambie o sistema de nomenclatura das propias universidades para visibilizar a esas mulleres que están traballando tanto ou máis que os seus compañeiros homes, non? En principio, deixo a palabra a Merchi, non? Que si ten algo ella que decir. Non, bueno, o que comentaba antes Begoña e Llolla, de que hai que traballar desde a infancia e moitísimo desde a educación con toda que a ruptura dos roles e dos estereotipos de xénero, que é o que logo condiciona que se escollan unhas carreiras ou outras, que esa é a primeira fenda que temos que loitar, e todo iso vai a repercutir en fendas salariais, en representación, en participación pública e demais, e que invertindo e actuando en educación e sobre todo coa infancia, pois estamos previndo as usuarias víctimas de violencia de xénero que tenemos no CIN dentro de 20 ou 30 anos. Entón, isto non é un gasto, é unha grandísima inversión. Traballar en igualdade e previr a violencia do futuro. Nada máis. Bueno, non sei se queredes algunha pregunta. A min, ou a Begoña, ou a Merche, ou a Rosa. ¿Estamos? Bueno, grazas. Ata a seguinte. Cuidarvos. Tan.